Galicia detectou outros 525 positivos por COVID-19, deles 137 en área de Vigo, e supera os 7000 casos activos. Muros continúa no nivel 3 de alerta en a nosa área sanitaria, hai 1128 casos, 6 máis que ante. A segunda onda da COVID-19 rexistra a cuarta cifra máis elevada da pandemia en Galicia en canto a positivos confirmados por PCR en 24 horas cos 525 tras os 687 do sábado, os 603 do lunes e os 500 597 do domingo. Na primeira, o volume maior corresponde ao 29 de marzo con 516. Por áreas sanitarias detectáronse 86 positivos confirmados por PCR nas últimas 24 horas na da Coruña C, 73 en Ferrol, 69 en Ourense ou 66 en Pontevedra e Osalnés na de Santiago Barbanza en 60. En canto aos casos activos, aumentan en todas as áreas sanitarias galegas, sendo a de Santiago Barbanza de 1.128 persoas, o que supón seis máis coluns e onde Muros continúa no nivel máximo de alerta. Ata data na comunidade galega curáronse 25.804 persoas, o que supón 219 máis que as registradas ata este luns leváronse a cabo un total de 646.233 PCR fronte a 640.621 contabilizadas a xornada anterior.